tiña algúns coseron dela, aprender a coser. E ensiñoume o corte. Pero nós cosíamos para ela depois o que nós cosíamos cobraba ela para ela. A non nos pagaba nada. De encima lle tiñamos que pagar nós. Eu cortaba e preparaba as pezas e eu iba con ela a probar as casas. Era a única que iba, non iba nadie máis que eu. Outros non. Bueno, e cando había que bordar un traxe, chamábame a min para bordarlo todo en cuentas negras de cristal, a bolorio. Ben. Pero a mí nadie me enseñou nin a bordar a máquina, nin nada, aprendín eu sola. De ver a miña nai, como manexaban o collín. Quen me enseñou a facer flores de medias? Nadie. Quen me enseñou a facer sillas destas, e camas, ya sillas tapizadas, ya flores de fina? Bueno, fago. E pintar cuadros, bueno, nadie me enseñou. Puxíamos na casa dela, e aprendemos o corte na casa dela. Pero cando había que ir probarlle a casa a algunha señorita, ir á casa. Entón iba eu con ela sempre a probar. Eu estaba xa hasta as 8 e as 12 da noite cosendo, o que te pensas tú? Depois casei aos 19, e cando estaba casada, tiña xa a nena, a maior, e iballe a axudar a coser. A miña mamá quedaba-me ca nena, cando había que darlle a teta, traía a mali para lle dar a teta. E ela marchar a Portugal, a un partido que foron os de que a xogar, e eu cuidei terminando un traxe dunha novia todo bordado de bolorio. Antes era hecha así. Fixe moitos abrigos, capas. Tinha moitas de ganchillo, moitas pelarinas desas capiñas para estar na casa, ou de tela na piscina. Cada que éramos 7 irmáns. A maior morrera ainda non nacera eu. Eu son a terceira. E a maior morreu unha neniña. Morreu antes do meu abuelo, depois morreu o meu abuelo. Non o conocemos, que era dos Peares. E resulta que esa miña irmá, non sei se morreu de merejitas ou non sei de que, bueno, houve uns gritos, o meu abuelo puñase toliño por a nena, era a primeira neta que tiña. Entonces había un entierro dali dun vecino e había moita xente cos burros a comprar as patatas á liña para a semente. E como sabían quen era o defunto, quedaron ali a misa. Cando empezou unha tormenta, caiu o raio, e o raio entrou para a iglesia, seguiu para o lado, os burros moitos quedaron sin a cabeza, outros sin o rabo, outros sin as orellas, e a miña abuela pasoulle, pero como tiña un montón de seda, dixo, bom, pero a que estaba ao lado dela que iba fixada, e berraba, e Dolores váleme. Miña abuela non a pudo salvar, fixouse. A Juanita foi novia moitos anos do meu marido, e íbamos á costura xunta, mira tú como é a vida. E cando ela iba ali para pasar o tempo, pero non aprendeu o corte, nin a coser, ni nada. Entón, cando eran horas de ir para onde o novio, dicíalle a jefa, a non nos deixaba seguir, pero ela, Juanita, te son horas, non te va a venir el recargo? Ai, sí, vou. E marchaba. E así varias veces. Pero dunha das veces dixolle así, Juanita, e logo, hoy non sales? Non. E logo, que te pasa? Estou enfadada para ele. E dali a 3 días, xa saliu. Entón, dali volveu vir a dali a uns días, xa non saliu. Entón, foi un día e dixen eu, Juanita, e logo, hai morros na costa enfadados. E dixe, sí. Entón, dixen eu de broma dixen eu, tanto sí, tanto no, tanto sí, tanto no. Teño unha vez, sí, a casa te acabou. No. Ahora estamos enfadados, ya le devolví las cosas e él me devolvió las mías. Pero todo va en serio, sí. Pois ainda che vou quitar eu. De broma. E no inverno non había casi luz, ás 7 da tarde se estábamos sin luz. Tiñamos con un candil estar cosendo, que che parece? Con un candil. E daban as 11 da noite e un día veo o meu irmão, ao pai do Tinito. Está aí a miña irmá Carmela, porque pensou que iba de gitana. Sí, está, e logo. Veio a buscar porque son as 11 da noite. Vai agora, estamos cosendo, estamos terminando unha peza e vai. Bueno. E marchaba a dixemos, é que temos moito traballo, con un candil cosendo. Eu estudiar nada, eu non estudiaba porque toda a vida andume mal da vista, sempre andaba con gafas dos cegos, já non había gafas desas como hai agora, veio aquelas gafiñas pequeniñas, e claro, para estudiar non podía porque tiñas que fixar e non podía, pero coser era distinto porque cando me eso paraba, non fixaba tanto. Fomos comprar lá en Benidorm, fomos comprar unhas telas e fixemos os traxes. Este era precioso.